Algúnha vez biche unha ave laranxa en Galicia? Acompáñame, porque che vou a presentar ao cardeal europeo. E que a primeira vez que eu me atopei cun cardeal pensei que era unha ave exótica que se había escapado de algunha gaiola, tanto pola súa forma, o seu tamaño e pola cor esa que ten tan chamativa. Unha das curiosidades deste cardeal europeo é que é unha especie monógama. As parellas forman un vínculo estable durante a época de cría e moitas veces mantéñeno ano tras ano. E a pesar de que é unha especie que é bastante habitual en Galicia, pois non é a máis común de avistar. É unha ave discreta e, a pesar da súa cor intensa, non busca protagonismo. O macho destaca polo seu peito laranxa e esa especie de boina negra na cachola que o fai inconfundible. A femia, como ocorre en moitas especies, é máis discreta en tons pardos. A primeira vista pode asemellar un agapornis escapado dunha gaiola, pero non. Leva moito máis tempo en Galicia ca nós e, como a maioría das aves modernas, descende directamente dos dinosaurios terópodos. E que atoparme en Galicia con aves tan coloridas como o cardeal, o fermosísimo picapeixe, ou incluso o ibis mouro cando o sol lles pega na plumaxe e reflicten toda esa cantidad de cores, pois faime reflexionar moitísimo sobre que non fai falla ir a lugares exóticos para apreciar a fermosura do mundo, non? Simplemente aquí en Galicia, con dar un paseo polo monte a un par de kilómetros da nosa cidade, pois xa temos todas estas aves coloridas. Así que debemos apreciar tamén o que temos na nosa terra. Saúde, natureza e vida salvaxe